Na ponte festiva do 1º de maio, Portonovo acende os seus fogóns para presumir do seu bo facer gastronómico. A localidade acolle unha nova edición da súa renovada Festa da Raia, con protagonismo absoluto pros locais hostaleiros da zona. 21 empresarios que fixeron a oferta gastronómica deste evento, desta festa. As 21 propostas teñen como ingrediente común a emblemática raia, ofertaránse a 5 euros entre o 1 e o 3 de maio. Taquiños de raya con crema de pataca e cítrico de alioli. A nosa proposta é unha ensaladilla de langostinos con ovo fritido e unhas tostadiñas de pan de allo. Un escabeche blanco, sí, con raya, mexillón, gambón, con enriquecida con couve-flor. Este ano apostamos por unhas croquetas de raya encaldeirada coa súa patatiña coallada. Hemos convertido el calamar de aquí en un hand roll, sushi, con alioli negro. Estes son algúns exemplos desa parte gastronómica, pero, ademais, o Concello reforzou a programación paralela con actividades culturais e de lecer, apostando desta volta por pechar o tráfico á avenida Rafael Picó. Vai a ir unha feria de artesanía, de produtos de cuero e demais, no que vai en colaboración coa Asociación contra o Cáncer de aquí de Portonovo. Na parte izquierda van a estar os amigos de Ollares con 9 mupis, con fotos que eu ainda non vin, espero que me sorprendades, fotos antigas da Raia, da festa, desta festa. Tamén van a estar os amigos da Adorna con unha exposición das súas dornas e con talleres para nenos. O espazo incluirá tamén unha zona infantil con xogos tradicionais e outra zona para as actuacións musicais. Neste apartado salienta o regreso do Raia Rock o 1 de maio. A ver se damos un impulso. E aquí contratamos a dúas bandas, que unha é de Bo Derex e a outra é Boyanca Costova, que, por cierto, entereime agora que esta noite sacou o último disco, Boyanca Costova. Na noite do sábado día 2 haberá un concerto de treixadura na mesma xornada na que está previsto un festival de baile tradicional e cantos de taberna con varias formacións locais. O domingo amenizará a sesión Vermú Cantos da Terra. Durante os 3 días de Portonovo gastronómico haberá tamén animación de rúa cos festicultores, fanfarria furruxa, lembranzas e os gatiños de Portonovo.